Bueno, pois moi bo día a todos e a todas e gracias por acompañarnos nesta rolda de prensa na que pasamos a informar dos asuntos máis relevantes que acabamos de aprobar na Xunta de Goberno como cada venres. E comenzamos unha vez máis por ese tema que vimos tratando venres tras venres, que é a mobilidade na provincia de Lugo, porque vimos precisamente de aprobar un novo investimento de máis de 1 millón de euros para continuar mellorando estradas provinciais, neste caso 4, ao seu paso por Barreiros, o Corgo, o Páramo, Muras e a Fonsagrada. Son 4 vías cunha función clave para vertebrar o territorio provincial, porque unen núcleos importantes ou porque conectan con eixos de maior capacidade, como pode ser a Nacional 634 ou a Nacional 6 ou vías autonómicas. Son estradas que discorren por vías rurais, por áreas con baixa densidade de poboación, o que significa que son esenciais na mobilidade diaria dos veciños e veciñas que habitan ese territorio. Clave tamén para o acceso a servizos básicos, como poden ser a sanidade ou a educación, e imprescindibles para as actividades económicas, agrarias, forestais e turísticas desta provincia. Polo tanto, esas obras que vamos a realizar veñen a reforzar a cohesión territorial e se as miramos no mapa, unha está no norte, na costa, outra no centro da provincia, dúas na montaña, unha na parte oriental da montaña e outra na parte occidental. E empezamos polas do norte, pola Mariña. Hoxe licitamos os traballos para renovar a totalidade da LUP 602, que é a que conecta San Cosme coa praia de Barreiros por Reimor. Esta é unha vía cun marcado carácter turístico, porque está en plena mariña litoral. E as obras neste caso van a afectar algo máis de 2 km 200 metros desta estrada e van a contar con un prazo de execución de 4 meses desde que se comencen e un orzamento de máis de 170.000 euros para poder realizar a reapertura de cunetas, a pavimentación con aglomerado en quente, tamén a sinalización horizontal. Na zona centro da provincia, entre os concellos do Corgo e o Páramo, licitamos unha actuación para mellorar preto de 4 km da estrada Lugo P 2904, que é a que parte de Conturiz ata a Nacional 6, polo que esta estrada é fundamental como entrada e saída á capital lucense. Os traballos van a afectar a un total de 3,7 km desta estrada e darán comenzo á altura de Rañoá, na parroquia de Cela, finalizando en Vilar Mosteiro, que está xa no Páramo. O proxecto neste caso conta cun orzamento de case 300.000 euros, un prazo de execución ao igual que o anterior de 4 meses e inclúe tamén a mellora do tramo antigo da vía, que son 400 metros que dan acceso a Vilar Mosteiro. As obras que se van a realizar consistirán na reapertura de cunetas, na pavimentación con aglomerado en quente, na reposición da sinalización da vía. Neste caso, seguramente xa lembraredes que a Deputación de Lugo ven de mellorar recentemente o tramo inicial desta estrada, cun investimento de 230.000 euros que, sumados aos 300.000 de agora, dan un importe total de 530.000 euros, polo que esta actuación quedará importante para esta vía, pero vai a permitir que a vía quede xa renovada na súa totalidade, que, como decía, é un acceso importante para a capital lucense. E se nos vamos a Terra Chá, aquí teño que dicirvos que licitamos unhas obras en Muras para mellorar case 4 km ao final do trazado da LUP 3402, que é a que comunica a Gañidoira co Viveiró, e son obras que van a afectar a unha zona da vía rodeada de canteiras, polo que o firme sofre o tráfico pesado de camións que traballan na extracción de granito entre estas dúas parroquias. Neste caso, o orzamento está preto dos 240.000 euros, con un prazo de execución de 4 meses para abrir cunetas, pavimentar con aglomerado en quente e pavimentar a vía. E dicirvos tamén que dende a Deputación xa se completou a contratación das melloras do tramo anterior desa vía, cun orzamento de máis de 250.000 euros, polo tanto, estamos falando de 490.000 euros en total que destina a Deputación de Lugo para mellorar completamente a vía LUP 3402, como dixen, con case medio millóns de euros
para comunicar estes dous lugares, a Gañidoira e o Viveiró. E na montaña, aprobamos hoxe a licitación da mellora dunha estrada que conecta a Fonsagrada co eixo cara a Asturias, por Navia de Suarna, que é a Lugo P 1901, e son traballos que van a afectar o tramo entre Santiso e o núcleo urbano da Fonsagrada, que van a ter un prazo de execución tamén de 4 meses, cun orzamento de 300.000 euros. Van a consistir tamén na reapertura de cunetas, na pavimentación do firme con aglomerado e a sinalización. Nesta estrada, tamén a Deputación xa viña actuando recentemente noutros tramos e contamos xa cun investimento realizado últimamente de máis de 225.000 euros que se suman a estes 300.000 de agora. Concretamente, xa se mellorou o firme de Lamas a Santiso, xusto o tramo anterior do que abarca o proxecto que licitamos hoxe, e tamén da zona de Queizán, xa no sur do concello de Navia de Suarna. E se continuamos falando das estradas provinciais, hoxe tamén temos que informar que adxudicamos por máis de 220.000 euros á empresa Construcciones Carballeira S.L. o proxecto de mellora de 3 estradas ao seu paso polo concello de Meira. En concreto, a vía que une a Vila de Meira coa Nacional 640 por Leiras, que se vai a renovar na súa totalidade, a vía que une Couso con Vilar de Corota, que tamén se vai a mellorar na súa totalidade, e a que conecta Vilaxe por Galegos e Ribeira de Piquín, que se mellorará en todo o trazado ao longo do municipio, un total de 6 kilómetros. Contan estas actuacións vinculadas ao Concello de Meira a nivel territorial cun prazo de execución de mes e medio e tamén será neste caso unha actuación relevante porque gracias a este proxecto melloraremos a metade das vías provinciais que percorren o Concello de Meira impactando significativamente na mobilidade dos veciños e veciñas deste concello. En o que ten que ver con investimentos non vinculados coas estradas, hoxe tamén aprobamos a licitación da contratación por un importe de 150.000 euros dunha autoformigoneira para o concello de Negueira de Muñiz, que é un vehículo con capacidade para producir, mesturar, transportar e descargar formigón, o cal será moi útil para este concello, porque na comarca da Fonsagrada quedaron sen fábrica de formigón e levar este material ata un lugar que está lonxe da planta pois é complicado e ademais resulta moi caro para asumir por parte dos concellos. Por iso esta colaboración é tan importante para o concello de Negueira porque permitirá que o concello pequeno poida aforrar custes e así ganar eficiencia tamén na atención aos seus veciños. É un vehículo versátil de moita utilidade nun municipio rural que está pouco poboado pero que ten unha extensa rede de infraestructuras que manter e concretamente este paso que hoxe demos permitirá a Negueira de Muñiz adquirir esa autoformigoneira autorcargable de 3 metros cúbicos e medio para a capacidade de amasado, cal lle vai a ser de moitísima utilidade na atención diaria aos veciños. E deixando xa de lado as obras, fixándonos na área, neste caso de medio ambiente, aprobamos hoxe tamén a proposta para que no Parque do Rato se amplíe o número de hortos dispoñibles, sumando 5 máis, pasamos así de 150 a 155 e adxudicamos, ademais, 50 novas autorizacións de uso. Estas cuestións están relacionadas porque esta última fase de concesión de autorizacións destes espacios de cultivo tivemos un total de 52 solicitudes. Desas 52 foron concedidas 50 e 12 delas corresponden a antigos usuarios ou usuarias, é dicir, que xa estaban traballando os hortos con anterioridade, que agora renovaron o seu permiso logo de que xa pasaran 4 anos de vixencia. E as outras 38 restantes pertencen a novos solicitantes que van a poder utilizar eses espazos durante 2 anos que se poderán prorrogar por outros 2 máis ata chegar a un total de 4. Esta decisión vai a ser notificada ás persoas e ás entidades interesadas e a previsión é que ao longo do mes que ven poidan facer uso xa do seu novo horto asignado. Isto fíxose precisamente así para poder dar unha resposta clara á alta demanda que tivemos sobre as parcelas dos hortos do Rato, que decidimos aumentar en 5
o número de hortos dispoñibles, aproveitando un pouco máis eses espazos nos terreos que ten a Deputación no enclave do Rato. En ese sentido, pois, estamos plenamente satisfeitos coa acollida que ten este proxecto, esta iniciativa, pola que xa se leva anos apostando para favorecer, por unha banda, o lecer saudable, pero tamén a concienciación, o coñecemento do medio ambiente e as prácticas de cultivo sostible nun espazo que está en pleno corazón da Reserva da Biosfera Terras do Miño. E remato xa falándovos de emprego, porque hoxe tamén aprobamos a elaboración dunha listaxe de técnico superior de Administración Financiera e Contabilidade para prestar servizos de carácter temporal na Deputación de Lugo, e os vindeiros días sairán publicadas xa as bases no BOP, no Boletín Oficial da provincia. Pola miña parte, nada máis. Se alguén quere unha aclaración, non? Moi ben, pois moitas gracias e boa fin de semana a todos.